universal dos dereitos humanos. Toda persoa ten dereito á vida, á liberdade e á seguridade da súa persoa. Presentamos un conto de interiorización, un camiño que axuda á comprensión das persoas. Fecha os ollos e imagina que abandonas o lugar onde estás. Agora camiñas por unha rúa estreita. Chegas a unha casa bella e solitaria. Sobes as escaleiras. Xa estás diante da porta. A porta renxe. Estás xa dentro dun cuarto escuro e baleiro. De súpeto notas unha extraña sensación que te arrepía. Empezas a tremer. Sentes que estás a converter en algo máis cativo, máis feble. O teito é agora moi alto. Estás moi lonxe e ti és un ser insignificante, pequerrechiño. Decátaste de que xa non és o que eras. O teu nariz é longo, afiado. O teu corpo está coberto de pelo. Tes 4 patiñas. Comprendes a fin que ti és un rato. Olla ao teu redor desde a túa perspectiva de ratiño. Unha porta que renxe. Quen será? Mira ben. Está entrando un gato. Un gato grande que avanza paseniño. As caladas. Un gato grande, un gato tenso, vixiante. O teu corazón de ratiño latexa. Alentas espontaneamente. Miras o gato. O gato decátase da tua presenza. Os seus ollos brillan. Vais achegando a ti. Anípase. Que piensas agora? Que podes facer? Que decides facer? Xusto no intre no que o gato vai choutar encima túa, o seu corpo e máis o teu comezan a tremer. Que está a suceder? O teu nariz encóllese, o teu corpo medra. Estás medrando. Miras para o gato. O gato está minguando. Xa tedes o mesmo tamaño. Non, xa non. Ti és máis forte. Ti xa non és un ratiño. Ti és un gato. Pero que está a pasar co gato? Xa non é un gato, agora é un ratiño. O gato transformouse en ratiño e ti és un gato grande, forte. Que sentes agora que és grande, forte e non estás amedrentado? Que pensas do ratiño? Sabes que estás a sentir o rato? Que vas facer? E de novo a metamorfose. Comezas a medrar. Estás recobrando o teu ser de muller, de home. Xa és ti mesmo. Saes da casa e abres os ollos. Claro que sí.